pois ten unha repercusión negativa sobre os sectores produtivos galegos, evidentemente en beneficio de sectores foráneos e que consiguen incrementar día a día a cuota de mercado en detrimento dos produtos galegos. Frente á estrutura tradicional galega de pequeno comercio, de comercio próximo ás necesidades dos consumidores, de comercio que xera espazos vivos, espazos de encontro e de relación cidadán, pois a implantación de grandes superficies comerciais supuxo totalmente o contrario. Desplazamento do consumidor hacia estes formatos supuxo cambios estruturais profundos en detrimento do pequeno comercio, que supón tamén importantes cambios na ordenación urbana, xerando tremendos impactos negativos, tanto territoriais como medioambientais e de relación humana, que non é un aspecto, dende logo, menor. Supoñen as grandes superficies a disminución do pequeno comercio, a súa implantación supón, como estaba dicindo, externalidades territoriais do entorno natural, desplazamento masivo de vehículos, necesidades de grandes infraestruturas e de servizos. A poboación ten que desplazarse moito máis, en moitas ocasións quilómetros, para abastecerse. Desplazamento da poboación que, ademais dos impactos urbanos que estaba a describir, dende logo, ten un impacto importante no que supón das desigualdades que xera. Desigualdades de acceso a esa oferta comercial, porque non debemos esquecer que en Galiza temos unha poboación moi avellentada, temos moitas persoas con falta de mobilidade, con dependencia e, dende logo, con carencia de vehículo propio. Polo tanto, desigualdades no persoal e un incremento de circulacións rodadas, conxestión de redes viarias, en suma, moita máis contaminación. A implantación destes grandes centros ou superficies comerciais nas periferias das nosas vilas e das nosas cidades desprotexen, por tanto, os nosos contornos urbanos, provocando danos medioambientais e, dende logo, tamén danos sociais importantes. Ocasionan a degradación dos centros urbanos e a perda de atractivo comercial e a fragilidade de outras actividades propias do que son as áreas urbanas e que o pequeno comercio, dende logo, contribúe a facer as nosas vilas, a facer as nosas cidades moito máis humanas e, dende logo, contribúen a que tamén exista capacidade de abastecemento no rural, que, dende logo, as grandes superficies comerciais é un obxectivo comercial que desbotan, por suposto, porque os seus obxectivos son as grandes concentracións de persoas. Estas grandes superficies comerciais implican grandes investimentos por parte das administracións, xeran costes que é evidente que non satisfacen cos ingresos fiscais cos que contribúen, porque as grandes superficies disfrutan, ademais, dunha posición dominante desde o punto de vista competitivo en detrimento do pequeno comercio. E, dende logo, teñen mellores instrumentos para defenderse da crise. Os pequenos establecementos teñen moitas dificultades para afrontar a situación de crise na que estamos inmersos e logo temos que ter en conta que nos últimos anos esta implantación de grandes superficies supuxo un moi alto grado de concentración das ventas. As grandes superficies teñen unha cota de mercado por encima do 60%, superior ao 62%, segundo non datos do Bloque Nacionalista Galego, sino da Comisión Nacional da Competencia. Isto supón, evidentemente, que a cuota de mercado que absorbe as grandes superficies vai en detrimento da cuota de mercado que tiña o pequeno comercio, que tiña o comercio galego, co cal as vendas do pequeno comercio van caíndo en picado. E as grandes superficies comerciais, ao igual que as grandes empresas en xeral, na práctica pagan un tipo impositivo moi por debaixo do comercio de proximidade. E logo está que os recortes e a austeridade do Partido Popular están prexudicando moito máis ao pequeno comercio. As políticas que leva a cabo o PP, tanto no goberno español como no goberno galego, na Xunta, favorecen descaradamente as grandes superficies comerciais, en detrimento do comercio galego. Liberalización de horarios, suba do IBE, peche do crédito,
supresión das pólizas para circulante que viñan funcionando os pequenos comerciantes, en este momento teñen pechado totalmente o grifo, incluso para módicas pólizas de crédito de 3.000 euros, hai comerciantes ou entidades financieras que lle teñen pechado totalmente o grifo. Non estamos falando de cantidades millonarias, estamos falando de cantidades imprescindibles, incluso podíamos considerar ridículas, pero básicas para que estes establecementos poidan desenvolver a súa actividade. O PP ven opoñéndose sistemáticamente a calquera medida que supoña cambiar o sistema de recaudación na dirección de que pague máis quen máis ten. Calquera medida que permita que os que fan negocio en Galiza contribúan, que teñan que aportar ao seu desenvolvemento. Xa sabemos, e téñenos dado mostras dabondo, de que vostedes están en contra da intervención pública na economía. Están a favor do libre mercado, eso sí, salvo cando se trate de poñer en marcha medidas legislativas que sexan favorables aos de arriba, aos grandes. Entonces, en ese momento, vostedes non teñen ningún problema. Amplían horarios comerciais, amplían horas e días de apertura, amplían xornadas, fan medidas legislativas para expoliar o aforro galego, entón non hai problema. Vólvense vostedes de repente intervencionistas. Fan como aquelo de Groucho Marx, xa que pola mañá se falaba aquí de marxismo, pero vostedes practican o marxismo do outro. Teñen uns principios para aplicalos según lles conveñan aos seus e a quen vostedes defenden. Igual que non teñen problema para modificar a legislación, para meterlle outra navallada ás pensións, outra navallada ás pensións, disfrazan, eso sí, as súas medidas de un comité de sabios feito ad hoc, dun comité de expertos, para baixo esa teórica obxectividade, poñer en marcha a súa ideoloxía de dereita extrema, de dereita voraz, de dereita depredadora, baixo teóricas cuestións obxectivas. No Bloque Nacionalista Galego sí creemos na necesidade de modificar a legislación, pero en beneficio da maioría. Creemos na necesidade da intervención pública na economía, pero, sobre todo, na intervención para modificar as condicións de vida da maioría da poboación galega. Creemos que é preciso, dende logo, facelo, porque, sobre todo, creémolo sempre, pero en circunstancias como as actuais de profunda crise, é cando máis fai falta esa intervención pública e que sexa a Administración a que faga de motor da actividade económica. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego presentou as emendas dos orzamentos unha proposta para establecer un imposto ás grandes superficies comerciais con unha importante cualificación de posibilidade de recaudación, porque estamos convencidos que é preciso non só ver como se gasta, senón de onde, de quen se recauda, e hai que incidir, sobre todo, nos ingresos. Hai que incidir de onde se recauda. E vostedes, señores e señoras do Partido Popular, votaron en contra. Dixemos ya que na altura que nós non íamos a desistir, que o Bloque Nacionalista Galego non iba a desistir. E por iso presentamos esta proposición de lei de establecemento dun imposto sobre as grandes superficies comerciais. Un imposto para actuar sobre os ingresos, porque hai que recadar máis de onde hai que redistribuir, un imposto para deixar ben claro do lado de quen está o BNG, e o BNG está de lado do comercio galego, do pequeno comercio, un imposto donde non se pode tratar, para que non se trate igual aos que son desiguais, e o pequeno comercio precisa medidas de discriminación positiva que compense a gran distorsión e a capacidade de presión das grandes superficies. Un imposto aplicado ás grandes superficies comerciais en Galiza é unha medida económica, señores e señoras do Partido Popular, unha medida económica e normativa que calquer goberno que teña como obxectivo gobernar en favor dos intereses da maioría social do seu país tería que pôr en marcha. Unha medida que tería que aprobar calquer goberno que fora un goberno galego merecedor dese nome. Un goberno galego que tería que ter por primeira obriga legislar a favor dos seus sectores económicos e non dos de fora. E propoñemos este imposto que ten como obxectivo compensar e mellorar a posición do pequeno comercio frente á competencia das grandes superficies, que ten como obxectivo é un imposto directo que se aplica directamente sobre a superficie do establecemento, é progresivo, o tipo propón
que este en relación coa superficie do establecemento a partir de 2.500 metros cuadrados, co cal paga máis quen máis metros ten, é un imposto que é xusto. No BNG creemos que é un imposto que é xusto porque a carga impositiva que levan impoñendo os gobernos do Estado é tremendamente inxusta. É unha carga impositiva que fai a presión fiscal sobre o consumo. O IBE non é máis que eso, que paga igual o que gana 3, o que gana 30.000 ou o que non gana nada. Eso é a carga impositiva que vostedes están instaurando. Unha presión fiscal sobre as rendas do traballo, unha presión fiscal que, dende logo, non se exerce sobre os beneficios das grandes empresas. As rendas do traballo soportan o 90% da carga tributaria, mentras as grandes empresas, só as rendas do capital, só supoñen un 10%. Pretende este imposto que propón o Bloque Nacionalista Galego reequilibrar a posición competitiva dos dous formatos das grandes superficies co comercio galego, incidindo na maior capacidade económica das grandes superficies, das que gozan, evidentemente, dunha posición de ventaxa no mercado evidente. Decíao antes que o pequeno comercio asume, ademais, unha carga impositiva maior. Aínda que, teóricamente, as grandes superficies comerciais teñen un tipo impositivo do 30%, na práctica, están aí os datos, non pagan por encima do 17%. Todos sabemos cales son as prácticas que se fan de exencións e demais cuestións que logo dan como resultado que só paguen o 17%, mentras o pequeno comercio que non ten esas posibilidades de acollerse a esas exencións están pagando o 22%, é dicir, que por encima de todo o que xa levo exposto, as grandes superficies comerciais tributan un 5% menos do pequeno comercio. Evidentemente, non é un imposto novedoso, ten precedentes, como vostedes sabrán, está vixente en Aragón, en Asturias, en Canarias, en Cataluña, en Navarra, está aprobado en Baleares, está en proxecto de lei en Murcia e, dende logo, é constitucional. Xa non teñen nin siquiera que vostedes enfrentarse defendendo as competencias galegas frente ao Goberno do Estado. Xa o fixeron outros por vostedes. Xa non poden agocharse baixo a excusa de que vai en contra de non sei que normativa do Estado, porque está en vigor e o Tribunal Constitucional xa declarou que a norma catalana é legal, xa declarou que a norma navarra é legal, é dicir, que xa nin siquiera teñen esa excusa de decir que non poden enfrentarse aos intereses de Madrid. Non teñen, polo tanto, señores e señoras do Partido Popular, excusas ás que agarrarse. E a obriga do Parlamento galego e do Goberno de Galiza debe ser defender os intereses dos seus sectores económicos e, dende logo, debe ter como obriga defender os intereses do pequeno comercio. Hai escasos meses modificaron a Lei de Horarios Comerciais de Galiza, lesiva para o comercio galego frente á opinión e aos intereses de todo o sector e contra a súa opinión, contribuindo entusiasticamente á recentralización de competencias no Estado e ao baleirado das escasas competencias que ten Galiza. Demostrar unha vez máis que para o Partido Popular primeiro os intereses de España, primeiro os intereses do Partido Popular e non dos nosos sectores económicos. E agora teñen a oportunidade de poñerse do lado do comercio galego. Xa que non se opoñen nin se enfrontan a ningunha das medidas lesivas para o comercio galego que están aprobando un día sí e outro tamén, polo menos o Bloque Nacionalista Galego pídelles, señores e señoras do Partido Popular, que teñan a valentía de establecer un imposto ás grandes superficies que compense, aínda que sexa mínimamente, a sociedade galega e o pequeno comercio por a desfeita económica que están a producir. Un imposto polo custe que supón o establecemento destas grandes infraestructuras, polo coste que supón económicamente e, dende logo, socialmente. Un imposto para que paguen unha mínima parte do coste e que ese coste repercuta en xeral, insisto, na sociedade galega e en particular no comercio galego, no comercio de proximidade que é o sector económico que este Parlamento galego, dende logo, debe ter a obriga de preservar e de fomentar. Moitas grazas.